A operación denominada Quinterillo iniciábase o pasado mes de agosto. Segundo informaron fontes do Instituto Armado, os dous prendidos, que son parella, dedicábanse á distribución de sustancias estupefacientes aos consumidores da zona, realizando esta actividade ilícita dende o domicilio dun deles. Precisamente no rexistro realizado foi onde os axentes puideron recuperar unha gran cantidade de droga e outros obxetos empregados para a confección e distribución das sustancias estupefacientes. A droga intervida na operación ascende a 37 doses de heroína e 40 de cocaína e haxís. Tamén lle requisaron uns 344 euros en moeda fraccionada. A Garda Civil dá esta operación por pechada, desartellando un punto de venda e distribución de droga na localidade, ao que acudían numerosos consumidores da zona. Os dous detidos, que contan xa con numerosos antecedentes anteriores por causas similares, xa pasaron a disposición do xulgado de primeira instancia e instrucción número 1 de Ribeira, que é quen instrúe a causa.